Vale, pois vámonos achegando xa a... Xa descansos? É un pouco. Vámonos achegando xa o que vos viña a contar hoxe. Que bueno. É verdade. Isto non me serviu para nada. Hasta ahora falei do que me gustaba a mí. Agora vamos falar do que ao mellor vos interesaba. Unha pequena introducción. Eh? Unha pequena introducción. Ben, vamos a todo este rollo de que un documento electrónico, de onde se pode conseguir un certificado, como firmar, etc. Aquí hai moitas disquisicións xurídicas, e, bueno, podo meter a pata en algo, pero, vamos, tampouco esa parte. Ben, un documento electrónico. É isto. Información de calquera natureza de forma electrónica. Ten que ser un arquivo no ordenador, non vale un papel impreso, eso non é un documento electrónico, que está arquivado nun soporte electrónico, segundo un formato determinado e susceptible de identificación e tratamento diferencial. Isto é para que despois os servizos xurídicos teñan moi en conta o que non é un documento electrónico. Pero basicamente un documento electrónico, un PDF que está no ordenador, ¿no? Que cumple unhas características. Bueno, moi resumido. Vale. Isto todo ben definido polo que se chaman normas técnicas de interoperabilidade, que son as que din como ten que ser o documento, a digitalización, as copias auténticas, bueno, non lle vou dar moita volta, está todo na lei 39/2015, que é a que define todo isto da administración electrónica, este tipo de cousas. E, polo tanto, tamén aparecen os expedientes electrónicos, que son os que conteñen, lógicamente, documentos electrónicos. En canto a asinatura, un documento que está asinado electrónicamente pódese garantir que foi asinado pola persoa que figura na asinatura, na hora e na data que indica na asinatura, e o arquivo non puido ser alterado ou manipulado desde entón. Comparade isto cun documento en papel. Isto é falsificable? Sí. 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 Ainda que poña aquí hora de saída, 15:00, porque o disque. É dicir, se este documento estuvese asinado de forma electrónica, aquí poñería 14:59:23 centésimos. É dicir, que a firma electrónica ten moita validez, o sea, moita máis validez que calquera firma manuscrita. Porque se vai saber quen a fixo, ninguén a pode copiar. Home, si podeste sentar no ordenador de outra persoa, saber a clave e firmar no seu sitio, por suposto, non? Pero, bueno, pero a orde de sinatura non se pode cambiar. Se eu aquí collo e me invento esta hora nova de aquí, por exemplo, poño unha hora máis, ao mellor non se nota se copio ben a letra, pero nun documento electrónico se cambia algo, o documento queda invalidado. Xa non vai ser o documento que é. E isto, ao principio, foi un problema para moitas administracións públicas, porque antes, bueno, claro, va a ver, teño que firmar isto, bueno, firmo ahora, poño que firmei onte. Eso nunca pasou aquí. Vale. Ahora, no. Agora non. Agora, se hoxe te olvidaste de asinar, mañá é tarde. Vale. Entón, hai unha cara. Como, perdón? Cambiando ahora o... No, porque quen certifica a asignatura é a autoridade de certificación, non ti. Que pensas que non pensamos xa. Que non pensas que alguén non pensou xa. Xa, sí. No, É un backlog. Cambiar de ahora. tiene tasas de pensamos. Bueno, xa xa vos preguntei, porque a asignatura de documentos se fai sempre en local, porque a clave privada nunca se envía por local. Como podemos saber se un PDF está asinado electrónicamente? Como facedes vos? Se está asinado electrónicamente. Vale. No? No? Eso non vale. Que poña polo lado asinado por non sei que non sei canto, no, porque podo pintar eu. Despois teño varios exemplos para falar. Bueno, hai lectores de PDF que nos dice o documento está asinado electrónicamente. O problema do PDF, o PDF é un estándar.
vale, estandarizouse, ao principio non era, pero estandarizouse no Adobe, que cas súas cousas, Adobe ten cousas moi boas e cousas moi malas. Entón, unha das boas é que estandarizou o PDF, e unha das malas é que hai dúas cousas que non estandarizou, que siguen sendo propiedades deles, que son os formularios e as firmas. Entón, non todo o mundo pode implementar nunha aplicación algo que nos diga se o PDF está firmado, bueno, porque non está firmado tal cual, sen pasar por caixa de Adobe, non? É por iso que non hai, parece increíble, pero que eu saiba, a día de hoxe, non hai ningún programa de software libre que nos poda decir se un PDF está asinado electrónicamente. Porque posiblemente caerían en infracción do copyright de Adobe. Increíble. Donde son Linux, que non hai Adobe? Non hai Adobe, pero non dixen programa de software libre. Vale. De software libre, non de Linux. Entón, antes o Adobe Reader había unha versión para Linux, ahora nada. Colleron e dixeron, a tomar por tal. Podes utilizar un antigo, pero bueno, hai o lector que estamos utilizando aquí agora para mirar estas cousas, non é libre, pero é gratuito, que se chama Copa PDF Reader ou PDF Viewer ou algo así. Escribí no man, sen U, Copa, sen U. Copa PDF Reader, Viewer. Porras, é este. PDF Studio Viewer. Se arranca. Vale. Este. PDF Studio Viewer, que é da compañía esa Copa. Vale. Entón, se alguén quere fuxir de Adobe e non lle botarei en cara, pois pode utilizar isto. Adobe é unha especie de, o que digo, ten cosas moi boas, pero ás veces... Ten máis cousas malas que boas. No, todo bo. Non, ten cosas moi boas, pero tens que pasar por caixa. Entendes? É unha cosa que pasas por caixa, outra cosa que xa xeren tanto... Porque ao final estandarizas unha cousa, pero, para isto, non sei, hai que facer algo, pero... Ben, aquí dicía que o libro non está, pero hai unha forma moito máis razonable que utilizar unha plataforma de validación do Estado, que é esta que poño aquí, valide.resara.es. Simplemente vou ter que aumentar o tamaño do pechiño porque non vexo nada. Buscamos valide. Que é unha plataforma do Estado. Ves? Vale. Que parece? Non sei por que dá isto agora. A ver, hai tempo que está instalado aquí o navegador, non sei se me que non está actualizado, pero que me está dicindo que a versión de TLS, que vos enseñé antes este acrónimo, que non é tal. Bueno, pero xa, botón de activar, perfecto. Está me dicindo que utiliza, atención, que o Ministerio está utilizando unha versión de TLS que xa non é segura, que é mellor utilizar unha das seguintes. Pero bueno, vou activar de todas formas e aí está, vale? Entón, este permíteme validar un certificado ou dunha web, etc. Realizar unha firma. Podo firmar cousas aquí nesta plataforma, vale? Validar unha firma, que é que vou facer agora? Visualizar unha firma ou validar unha sede electrónica. Entón, vou aquí a validar firma, poñolle, collo o documento que quero validar, vou coller aquí, teño varios documentos asinados por PDF. Poño aquí a clave para demostrar que non son un robot, en que ás veces dudo. E aquí dime, efectivamente, que este documento está asinado por min, vale? Aparte, podo descargar o certificado de asinatura e ver o detalle da validación. Aquí vai me dicir, pois, unha chea de cousas. Como se firmou, o formato de firma, apelidos do responsable,
o meu email, cal é a entidade suscriptora, neste caso o Concello de Rianxo, é dicir, asínei eu como empregado público do Concello de Rianxo, os emisores, emitei no Camel Firma, vale? Bueno, unha chea de cousas, son o meu DNI, o CIF do Concello, unha chea de cousas máis, e posiblemente estea por aí a clave pública, bueno, non está, pero podría estar. Vale? Entón, isto dinos que efectivamente ese documento está firmado e que a firma é válida. Poderías decirnos que non é válida, por exemplo, se está caducado. Se a asinatura xa caducou, se o certificado xa caducou, a firma non é válida, por exemplo. É dicir, non é válido un documento que teña a data de firma posterior á data de caducidade do certificado que se asinou. Vale. E tamén podemos validar, saber se un documento está asinado, utilizando autofirma. Quen coñece autofirma? Vale, autofirma é un programa que tamén nos proporciona o Ministerio, neste caso, para firmar documentos no noso ordenador e poder comprobar a validez de os documentos asinados. A maioría das sedes electrónicas e dos servicios bueno, moitos servicios de moitas administracións requiren que teñas o autofirma instalado. Vale? Por que necesitamos instalar algo? Por lo que vos decía, para asinar algo sempre temos que facer no noso ordenador. Non vale que se faga en remoto. E por algún motivo non me carga o autofirma agora. Vale. Todo correcto. Entón, se ides a empezar a facer cousas deste tipo por la rede, o máis seguro é que en algún momento teñas que instalar a autofirma. Vale? Ben, aquí está o autofirma. Apareceu. Vale. Vou ir agora, xa que abrimos. Vedes que é moi habitual que, por exemplo, recibides un documento de Facenda, vou abrir este, vale, tapei os datos que non interesan, non é para mí, vale, eu cumplo sempre. Que remedio, non teño, pero traballador público non teño máis opción, non teño capacidade de defraudar. Tampouco faría. Eu creo que hai que pagar máis impostos, pero bueno. Dicía que a Axencia Tributaria manda este por correo electrónico ou descargo da súa tal ou ainda que o escaneas. Vale. Aquí abaixo de todo se vai poñer documento asinado electrónicamente pola Axencia Estatal de Administración Tributaria mediante código seguro de verificación. É unha ráfaga de números. Podemos comprobar nesta web, en axenciatributaria.com.es, teñen un sitio que pon validación de documentos. Ti meteslle este numerazo e vai che dar o PDF, o mismo PDF asinado por eles, para que ti os compares e vexas que o que pon aquí é o mismo que o pon ali. Evidentemente aquel non ten estes campos tachados, non? Entón, se a ti isto che dan impreso, este documento, imprímelo e danche impreso, ti podes desconfiar de que o que che está dando sexa o documento original, porque puido ser modificado. Incluso se che dan o PDF, ti podes desconfiar de que fora modificado. Entón, que é o que faz para cotexalo co documento electrónico original? Baste a sede electrónica da entidade que emitiu, o Concello de Rianxo ten a súa sede electrónica, a Axencia Tributaria ten a súa, todas as administracións públicas teñen a súa sede electrónica, o catastro ten a súa. Entón, ti vas a sede electrónica co código seguro de verificación, podes ver e descargar o documento electrónico original, asinado por eles. E aí ves se o meu coincide con isto. Que pode dicir, efectivamente, iso que vai facer un xuiz tamén, cando envías algo ao xulgado, a persoa que recibe os documentos, o primeiro que fai é comprobar que todo o que lle mandas que ten código de verificación, seguro de verificación, se non está xa asinado electrónicamente, comprobo, cotexo,
co original nas sedes electrónicas. Digo porque teñenme chamado para decir, mira, non me vai isto, xa vou xogar, estamos comprobando absolutamente todo o que se envía. Que en teoría hai que facer. Vale. Máis exemplos de documentos de Facenda. Este, por exemplo, é un acuse de recibo de Notifica, que tamén ten aquí o código de verificación digital. A ventaxe de ter o código de verificación digital é que eu podo imprimilo e facer copias, darche unha copia, que non é un original. Ainda que leve o CVD, non é un original. O original é o electrónico, pero o CVD permíteche para protexalo. Moitas veces, pásame cos compañeros, con outras organizacións, que me dicen, non, tens que mandar documento firmado, no, pero que poña ese CVD non quere dicir que está, que poña ao lado unha bandiña que di que está firmado non quere dicir que está firmado. O que conta é que o contexto é original. Pero que necesito eu que entrar na sede electrónica, que tens que entrar na sede electrónica para comprobar que está, que original é ese que te estou mandando. É así, funciona así. Pero ese é moito traballo. Pois, búscate outro. Dime. Pois traballa. Vale. Estes son os que emitimos no Concello, teña aquí o CVD. Este vale, é dicir, a máis este está asignado electrónicamente. Despois é moi común ver estes, vale? Que teñen, de alguma forma, aquí algo gris polo lado que pon asinado por, neste caso eu, en tal data, en tal hora. Pero este documento non está asinado electrónicamente. Simplemente pon esta banda que indica esto. Pero se eu vos lo paso e tal, comprobade se está asinado electrónicamente, non está. Que poña que está non quere decir que este. Porque eso pode poñer a man. Así a man. Este documento está asinado electrónicamente. Non. É dicir, hai que comprobar que este. Entón, aí se metedes o CVD na sede electrónica, efectivamente, cando podedes ver o original deste documento e comprobar se porque eu podo modificarlo facilísimamente, é moi fácil de modificar isto. E poño aquí que firmei, en vez de hoxe, ponto 0 de novembro, en vez de hoxe que firmei fai 4 días, e se non o comprobades, pois engañeivos como... Vale? Ben. Este tamén é importante, é curioso. Se temos un documento electrónico asinado, un PDF, calquera copia que fagamos dese PDF tamén é un documento electrónico válido. Antes funcionaba así, ti tiñas un papel cunha firma manuscrita. Se faz unha copia, unha fotocopia dese papel, ese papel sempre vai ser unha copia. Todo o que podes facer son copias. Non podes facer reproduccións do original que sexan originais. Só hai un original, o resto son copias. Cos documentos electrónicos non ocorre eso. Ti tes un PDF asinado digitalmente e faz copias del, envíalas por correo, repártelas, quen a recibe fai outra, e sempre vai ser o documento electrónico, vai ser unha copia auténtica válida, copia electrónica válida, porque vai estar firmado digitalmente, o contido non se modificou, etc. É dicir, que é unha característica curiosa dos documentos electrónicos, que podes ter as copias auténticas que necesites e que queres. Acabouse eso de, non, mándame original. Ben, isto xa vos falei do diferencia entre o documento electrónico e o certificante. Isto é unha consecuencia de todo isto. A Lei 39/2015 que vos falei antes dou tamén un xiro en como se presenta a documentación nas administracións públicas. E agora pasa algo moi curioso. Antes pedíanche originais por todo. Traeme original, e cotexaban. Agora, os cidadáns temos dereito a presentar copias, sempre. Non se poden decir, home, a ver, se tens que presentar o DNI é unha cousa, porque teñen que comprobar o mellor que eres ti, non? Para facer unha solicitud tens que ir co DNI. Pero, se eu envío algo de forma electrónica, pola sede electrónica, sempre vas presentar unha copia, porque se teño un papel que di calquera cousa, vou non escanear e firmalo electrónicamente.
Entón estou presentando unha copia, non estou presentando o documento original. Non poden saber se o documento é original, é imposible, porque se o presento de forma electrónica sempre vou presentar unha copia. Que pasa? Que eu asinalo electrónicamente, estou me responsabilizando de que a información que estou enviando é veraz. Isto é moi importante, repito. Cando presentamos cousas en formato electrónico, nunha sede electrónica, non está ali a funcionario ou funcionario comprobando que o documento original afirma que está escrita, está efectivamente a boli sobre un papel. É imposible. Entón, eu envío unha copia do documento sempre, pero firmo como un certificado electrónico. E con eso estou dicindo que o que estou enviando é veraz, o sea, que eu teño ese documento original. En calquera momento a administración podemos requirir, e se non o teño, pois delito de falsedade documental ou o que queramos. Isto é moi importante. Como consecuencia, actuouse igual para que nos registros das administracións públicas ocorrese o mesmo. É dicir, eu agora xa non teño a obriga de presentar documentos orixinais. Podo presentar sempre copias. Que non me digan o contrario. A menos que estea moi justificado, podo presentar sempre copias. Porque eu me estou afirmando que eu teño original dese documento. Hai excepcións, lógicamente, e non me vou meter en temas xurídicos que teríamos discusións que, ademais, o meu ámbito, afortunadamente, non é o xurídico, nin quero que sexa. Entón, que en controle do ámbito xurídico, pois que sexa quen o diga, non? Pero si é certo que xa non é obligatorio presentar copias orixinais para moitas cousas, vale? Se non habería, sería diferente criterio para que o presente de forma electrónica que o presente de forma presencial. En todo caso, o funcionario ou funcionaria que recolle os papéis mira, falle unha copia electrónica, devolve os orixinais e firma ela tamén para dicir que son copia fiel dos que presentaron. Vale? Pero como tamén son copias, pois, ao final depende de que ti presentes documentación válida. Ben, vamos agora á autenticación. Cando nós facemos unha solicitude, un trámite nunha administración, normalmente temos que identificarnos, de alguma maneira. Entón, cada sistema pode ter, ou cada web, cada administración pública pode ter o seu propio sistema de autenticación. Algúnas simplemente comproban directamente no navegador o teu certificado electrónico, envíase no propio navegador, non fai falta nada. Ti conectas, xa che sai, que selecciona o teu certificado. Se tes un, xa sou eu, se tes varios, seleccionas o de quen, o que necesitas. Por exemplo, podemos poñer un exemplo de cada un destes para... A ver, quen pode ser validar por certificado, catastro, mellor. Non, catastro xa claro, non recordo agora. Sede electrónica do catastro. Vou a ir a inmuebles, enviar consulta de búsqueda por NICNIE, aquí ves certificado digital. É claro, admite dúas formas de identificación. Unha é directamente polo certificado digital e outra é por clave que vemos dentro do pouco. Entón, o certificado digital, dame un erro, pois, polo que sexa. Vale, creo que non teño instalado porque estuve agora mañá ainda con isto. Bueno, preguntaríame, cal é o teu certificado destes que tes instalado? Este, por exemplo, aquí. O segundo sistema que vimos aí tamén, que nos pedía é clave. Clave é un sistema que tamén é dun ministerio, do mismo que fai todo este de autofirma e das tal, claro. Que ten unha ventaxa moi grande, que é que permite o uso do certificado ou permite que solicites o que se chama clave, que é unha especie de contrasinado, non? Entón, cando eu me autentico con clave, pasa que ahora xa me vai dar o erro e non me vai deixar continuar. Vale. Teño 4 opcións. Certificado ou DNI electrónico. Clave PIN 24 horas. Clave permanente e depois outro para a cidade sobre centro. Vale.
Se tes certificado electrónico, podes utilizar xa directamente este. Vai xer os certificados que están instalados e listo. O máis doado. Para mí o máis cómodo ter o certificado. Se tes o DNI electrónico, igual, pero tes que ter o lector, todo configurado, meter o DNI. Despois vemos como podemos pedir clave de 24 horas e clave permanente. Creo que teño un pouco máis para ver. E despois está a chave 365, que vale para todos os trámites coa Xunta de Galicia, coas Sergas, coa sede electrónica da Xunta, etc. Tamén vale o certificado electrónico para a Xunta, pero a chave 365 podíalo ter directamente no centro de saúde, para o centro de saúde, e pide la dan. Isto era antes da COVID. Agora, se queres a chave 365, vas ao centro de saúde e dices que quero a chave 365 e dices, no, tens que ir a Ribeira. Vale? O sea, a cercanía que había para obter a chave 365 esfumouse. Entón, claro, unha persoa maior que podía ir ao centro de saúde de aquí, é dicir, que dame a chave, no tempo que está ali xa ya podía andar, pois agora para ir a Ribeira, cando estaba en alta incidencia de COVID, para que vai ao centro de saúde que está ateigado de xente que cousas de... para mí non ten moito sentido. Non sei. Non preguntei. Cando dixeron que tiñan que ir a Ribeira... Hacienda, será? Non sei... O Instituto Marítimo é fuera. No, non vale tú. O sea, o da Seguridade Social é fuera. Indo po Palmein. Pero o Instituto Marítimo non Ribeira. Instituto Marítimo. En Ribeira. Sí, porque, bueno, estamos confinados. Pero estamos confinados houve moitas excepcións. Entón, houve excepcións para a chave, houve excepcións para moitas cousas. De feito, a clave pedida de certas formas non se valía para publicidade, pero as sedes electrónicas fixemos unha rebaixa de requisitos para que podes ter, porque se non podes ser da casa, non podes obter de ninguna maneira. Tamén podes obter a chave 365 utilizando o teu certificado electrónico se o tes. A chave 365 ademais tamén serve para as notificacións que chegan polo notifica. Aquí no Concello, para a autenticación na sede electrónica, utilizamos clave, certificado electrónico ou tal. Pero as notificacións chegan polo notifica, que podes ler ou ca chave 365 ou tamén co certificado.